compañeros, compañeras, camaradas de toda Galicia, agradecer en primer lugar a Esquerda Unida de Galicia que tivera unha primeira e única opción, que era facer este acto en Bugardos nun día significativo e nun día ademais que queremos dar unha vertiente, como dio o lema desta festividade, unha nación con memoria. Unha nación con memoria que é capaz de non esquecer, pero tamén é capaz de levar a primeiro plano o que é para nós algo moi especial e para toda a organización, que é, en este caso, simbolizado no nome de Juan Prieto Balsa, primer alcalde comunista do povo da Real Vila de Bugardos, dúas veces Real Vila, o que non significa que non se seamos republicanos, viva a República. A partir de aí, Juan Prieto Balsa foi nomeado alcalde o 14 de marzo de 1936 por unanimidade e foi o primeiro alcalde que tivo comunista este povo de Bugardos, que despois, posteriormente, tivo outros durante o período da democracia. Un alcalde que foi asesinado por as forzas fascistas do levantamento militar o 24 de xullo, por lo tanto, tamén é unha data moi acaída a facer este acto neste día. Non vamos a profundizar no que representou en ese momento, porque é de todos sabidos, por eso todos estamos aquí hoxe aquí, que Bugardos tivera unha primeira corporación breve, pero democrática, que luitou polos valores da República, a legalidade que era constituída en aquel momento, e que ademais foi capaz de sembrar o que hoxe representamos aquí. Representamos o mellor da democracia, representamos o mellor dos valores democráticos, representamos o valor da convivencia, da cidadanía, representamos o valor do que traballar en común, a solidaridade, o internacionalismo e, como non, tamén representamos esas ganas de avanzar, esas ganas de progreso e esas ganas de liberdade. Este é un acto máis, un acto significativo para Bugardos. Novamente agradecer a organización que se acordara de Bugardos. Isto vai significar tamén que moitas persoas que non coñecían quen era Juan Prieto Balsa, a partir de agora se pregunten que é o que pasou en Bugardos, quen era ese primer alcalde comunista, que pasou na República en Bugardos e toda a represión que sufrimos os bugardeses e bugardesas durante esa longa noite de pedra. Polo tanto, viva a República, viva Esquerda Unida, viva Bugardos. Bo día a todos e a todas. Tócame a min dar lectura ao manifesto de Esquerda Unida. 25 de xullo, unha nación con memoria. As mediáticas efemérides queren que a sociedade lembre, entre nostálxica e entusiasta, as eleccións de 1977. Din as primeiras despois da longa noite de pedra imposta polo ditador Franco. En esencia, cando iso se fai, perpetúase o silencio e o esquecemento sobre o proceso democrático anterior, o da Segunda República, arrasado polo inferno do golpe de Estado e da imposición da ditadura. Esas mediáticas efemérides queren que esquezamos que a monarquía que nos rexe foi unha imposición de Franco. Todo está ben orquestrado. E aquelas voces que ousen dicir o contrario ou que dita o pensamento único da transición serán acusadas de radicais ou de poñer en perigo a democracia. E nos preguntaremos entón, que democracia? O relato inzado da amnesia que crearon os poderes adeptos á dereita e o capitalismo desexan que nada sexa remexido, que non se pida xustiza, a fin de contas, pesa eles, para que xa son maiores ou están a piques de morrer. Mas ese comportamento indiferente representa un novo triunfo dos golpistas franquistas. Non o podemos permitir. Coñecer é admitir a verdade. A Segunda República, coas súas luces e sombras, foi unha experiencia democrática imprescindible. O 25 de xullo ten a súa memoria, a do histórico proceso de dignificación de Galicia, a súa cultura e a súa lingua, posto en marcha en 1920 grazas ás Irmandades da Fala. Galicia non se pode construir con esquecemento. Xa non abonda con ter dereito a ser unha nación. Debecemos un pobo con dereitos.
Llegó o momento de recuperarmos a inteligencia e vencermos os egoísmos para que o exemplo frontista das protagonistas da nosa memoria democrática acadara máis ampla forza nun proceso realmente de unidade popular que non procure escurecer nin alumear protagonismos baleiros de contido, que non renuncie aos principios ideolóxicos que nos definen como esquerda rupturista, transformadora e anticapitalista. Non podemos celebrar unha democracia que se asenta no empobrecemento de 700.000 galegos e galegas, que degrada e ataca os servizos públicos, esenciais para salvaguardar os dereitos das persoas. Non podemos aceptar a actual expansión da precariedade laboral e social, e non aceptamos a imposición da monarquía. Xa levamos 80 anos desde que Franco comezara a practicar o espolio da cultura republicana. Fixo todo o preciso para que se esquecera a lembranza de liberdade. E así a sociedade galega pasou dunha dictadura a mergullarse no imaginario consumista. Temos a obriga de facer pedagogía e de ir recuperando a nosa memoria democrática. Vivimos tempos de delirio capitalista. Non callamos no seu xogo de complacencia, de obxectivos desvirtuados, de discursos políticamente correctos e de falsos consensos. Este 25 de xullo de 2017 reivindicamos desde Esquerda Unida o legado e o exemplo resistente dos galegos e galegas republicanas. De nós depende acadar o duro e longo obxectivo de transformar esta sociedade no imaginario, nas rúas e nas institucións e vivirmos nunha república de esquerdas e cun estatuto para Galicia. Galicia, Mugardos, 25 de xullo de 2017. Bueno, en primeiro lugar quería agradecervos a todas as compañeiras e compañeiros de Esquerda Unida que viñeche desde moitos puntos para acompañarnos hoxe aquí o esforzo, o traballo e a dedicación militante de tantos anos, das que levades toda a vida dedicada a isto da militancia política e as que recentemente vos achegache desa organización. Sodes un orgullo e podedes sentirvos orgullosas e contentas deste acto que hoxe Esquerda Unida celebra en Mugardos. Eu quería agradecer tamén o traballo das compañeras e compañeros de Mugardos e o traballo da corporación que onte estivo ata altas horas preparando este acto, non só aquí, sino na comida de confraternidade que imos ter despois para que podamos celebrar pois, xuntas un día que é moi relevante para todas e todos nós, que é o día de Galicia, que é o día de noso país, que é o día da nosa patria, que un día no que Esquerda Unida quiso reivindicar a capacidade, a potencia, a forza da nosa memoria, da memoria histórica, que é a memoria sobre a que se construiu o país, como acaba de trasladar o compañeiro Xavier Romo. Nese formoso manifesto que a organización vene de expresarvos como forza viva do que significa para nós o país e a memoria. Esta organización ten memoria e precisamos a memoria, polo tanto, para avanzar. Non só para exixir verdade, xustiza e reparación para todas as vítimas do franquismo, que tamén, que hai que facelo, que vergoñento que tantos anos despois milleiros de persoas sigan padecendo a ignominia dun réxime sanguinario que botou sobre elas e eles culpas, condenas, sacrificios e torturas que evidentemente non son os merecías, sino que foron aplicadas sobre aqueles e aquelas que traballaban pola paz e pola democracia no noso país. E últimamente, está moi de moda tamén no posmodernismo falar da posverdade. Eu non son fan dese posmodernismo nin desa posverdade e a nós nos gusta sempre reclamar os perigos do revisionismo, un mal que evidentemente afecta a nosa memoria. Por iso, reivindicar a memoria daqueles que loitaron por construir un país democrático con valores republicanos é esencial e é imprescindible. Non podremos construir futuro, e o trasladaba o compañeiro Xavier Rón, dende logo, si esquecemos o noso pasado, si esquecemos aquelas e aqueles que traballaron para que hoxe nos estemos aquí. E, polo tanto, combatindo ese revisionismo, non podemos deixar apropiarse da nosa historia, que non nos rouben a nosa memoria. Sen memoria, polo tanto, non podremos construir
ese futuro e roubarános fácilmente o presente e o que temos para traballar coas nosas mans para construir o noso país. Construir a ilusión que a veces se dá de que foron outras e outros os que trouxeron a democracia, obviar que houve un goberno democrático, obviar que as primeiras eleccións democráticas se deron na Segunda República e, polo tanto, borrar a nosa memoria e, polo tanto, facilitar que perdamos os nosos dereitos no presente e a capacidade de loitar polos nosos dereitos no futuro. Cando vos trasladen que cumprimos eses 40 anos das primeiras eleccións democráticas, pídovos que sixades a verdade, que lles digades que as primeiras eleccións democráticas foron na Segunda República, que reclamemos a nosa memoria, que reclamemos o noso pasado como alicerce para construir. Aqueles que apoiaron e que traballaron para o réxime franquista, mentres outros otorgan medallas a aqueles que reprimiron, que asesinaron, que torturaron ou que apoiaron o réxime que fixo dos que os estamos a homenaxear, nos homenaxeamos os verdadeiros e as verdadeiras demócratas, aqueles que si trouxeron e que construíron os dereitos para este país. Da igual as medallas, da igual as homenaxes que lle fagan a Becaría, a Fraga ou calquer outro membro do goberno franquista. Os demócratas, estando no seu lado, construíron a República e hoxe facemos esta ofrenda, esta memoria, esta lembranza daqueles e aquelas que morreron verdadeiramente defendendo eses dereitos. A esa boa xente, como o alcalde Prieto Balsa, de tantos outros, neste caso camarada comunista do Partido Comunista, e onte comentaba e falaba con Bernardo Maiz dese mitin que deu ademais no Teatro Jofre, precisamente defendendo o Estatuto do 36, como trasladaba Xavier Ron, porque foron os homes e mulleres de esquerda, e neste caso tamén as comunistas e os comunistas, os que pularon porque Galicia tibera un Estatuto no 36 que foi de posteriormente sérmolo do 81, que non nos rouben a memoria porque o país o construímos entre todas e todos, e tamén eses republicanos fixeron esa campaña, fixeron ese traballo pola nosa nación, polo noso país, e eso está no sérmolo e na identidade tamén das comunistas, dos homes e mulleres de esquerda, socialistas e anarquistas deste país. E nos comentaba precisamente, me comentaba onte Bernardo, sobre ese mitin do Teatro Jofre que foi organizado por Carballo Calero, e dende logo recordaba todos os actos que se deron precisamente para defender ese estatuto que moitas e moitos teñen hoxe unha vez máis verbas para él na súa boca, trasladando a necesidade de reformalo. Esta organización, e fai recentemente pouco o comentábamos, está tamén aquí o compañeiro Carlos Portomeñe, ese traballo que se fixo no ano 2016, Esquerda Unida presentou un estatuto alternativo no ano 2006, que foi ademais trasladado ao Parlamento de Galicia nesa reforma que ao final quedou en nada, e seguramente esta organización debería dar a coñecer ese traballo, debería dende logo traballar nun novo texto na posibilidade, porque esta organización cree nun proceso de máis constituinte dende o pobo, que ademais dote dunha nova norma con máis dereitos para a cidadanía, para todas e todos nós dende Galicia. Consideraba e trasladaba tamén o compañeiro Xavier Ron a importancia de que sexa o pobo, de que sexa a unidade popular a que pule por normas que den dereitos, non só no avance do propio autogoberno, sino normas que garantan eses dereitos sociais que dende logo, desgraciadamente, non son negados a día de hoxe, como el trasladou a 700.000 galegos e galevas que viven en situación de pobreza e de exclusión social. Esa igualdade entre mulleres e homes, que tamén contiña esa proposta que fixemos no 2006 e que avanzaba, ademais, un problema que desgraciadamente íamos ter moi pouco despois, como era o control desas caixas de aforro, o control dos instrumentos públicos. Necesitamos avanzar en normas que garantan os dereitos sociais da cidadanía. Eso é precisamente o que trataron de defender e de construir os republicanos, as republicanas, todos eses homes e mulleres que loitaron por unha democracia que non nos trouxo ningún réxime no 77 e que tampouco nos trouxeron eses falsos demócratas aos que hoxe se homenaxea.
Polo tanto, hoxe, dende aquí, é importante manter esa memoria, ese facho vivo precisamente para camiñar e para facer proposta de futuro. Os homes e mulleres de Esquerda Unida, pero tamén os homes e mulleres de toda a esquerda, deben sentirse orgullosas e orgullosos deste pasado e facer del semente para traballar ese futuro de unidade popular que faga, que honre a eses homes e mulleres que deron a súa vida pola causa da democracia, como fixo Prieto Balsa. Estar aquí e disfrutar do día, que é o día do país, que é o día de todas e de todos, tamén da esquerda e tamén deses homes e mulleres os que hoxe homenaxeamos. Moitas gracias. Viva a República.